Investigado por un presunto delito de homicidio imprudente, o conductor do Ford Mustang que o pasado sábado provocou un accidente en Sanxenxo que lle custou a vida a un matrimonio do municipio. Apúntase a un exceso de velocidade como a causa máis probable do sinistro. Esta mañá gardouse en Sanxenxo un minuto de silencio en lembranza das víctimas. Que tal saudos visita da ministra de Defensa ás instalacións de Urovesa en Valga. Ali Margarita Robles mantivo unha longa reunión de traballo coa dirección da compañía. Trátase dunha factoría onde se fabrican os vehículos todoterreo polivalentes do Exército de Terra que operan en distintas zonas en conflicto. A ministra agradeceu á empresa a súa capacidade de adaptación da produción ás necesidades específicas de cada momento. O BNG levará ao Parlamento de Galicia a solicitude dunha liña de transporte público que conecte o Barbanza coa estación de tren de Catoira. Galiza Nova recolleu máis de 2.000 sinaturas apoiando esta proposta. Din que sería de moita utilidade para os desplazamentos dos universitarios cara aos seus lugares de estudo. A Xunta e o Concello de Porto do Son asumirán o 50% as obras de reforma do Centro de Saúde. Esta mañá o conselleiro de Sanidade e o alcalde asinaron o convenio destes traballos que roldan os 11.000 euros. Será un pequeno lavado de cara a espera de poder acometer a construción do novo ambulatorio que xa está comprometido. Pontevedra preséntase como sede dos Premios Feroz 2025 e 2026 no día grande do Festival Internacional de Cine de San Sebastián. Unha delegación pontevedresa encabezada polo alcalde viaxou ata Euskadi para a posta de longo deste novo idilio entre a cidade e os galardóns audiovisuais. No marco do acto tamén se deu a coñecer o nome do actor que se encargará de dirixir a primeira gala en Pontevedra. Será Ladani. En nova vida pro Club Naval de Pontevedra, a partir desta fin de semana as súas instalacións acollerán unha nova discoteca na cidade, a Sala Cenet. O proxecto nace da iniciativa de dous empresarios hostaleiros pontevedreses, Carlos Fontán e Javier Mori. Despois coñecemos máis detalles. Con todo isto e moito máis, arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A ministra de Defensa en Valga, Margarita Robles, visitou esta mañá as instalacións de Urovesa. Ali mantivo unha longa reunión de traballo coa dirección da compañía. Trátase dunha factoría onde se fabrican os vehículos todoterreo polivalentes do Exército de Terra que operan en distintas zonas de conflicto. Nestes momentos, ademais, Urovesa está a fabricar tamén unha partida de 6 ambulancias blindadas por máis de 4,5 millóns de euros. A entrega destes vehículos está prevista para finais deste ano. A ministra agradeceu a empresa a súa capacidade de adaptación da produción ás necesidades específicas de cada momento, así como a contribución á axuda a Ucraína e o compromiso de España coa paz, dixo. Tamén destacou a altísima calidade da industria de defensa de España, destacando que Urovesa é un referente no sector cunha proxección internacional en 20 países. En esa apuesta que tenemos por la industria de defensa española, queríamos personalmente venir hoy aquí a visitar las instalaciones de Urovesa y además dar las gracias por el trabajo que realizan aquí. Desde el punto de vista de la posición del Ministerio de Defensa estamos encantados con la eficacia, con el producto final, con el cumplimiento de los plazos. Creemos que desde la perspectiva de lo que necesitan las Fuerzas Armadas españolas, el trabajo que aquí se realiza en Urovesa es un trabajo de absoluta calidad. Fabricar productos que sirvan a nuestras Fuerzas Armadas allí donde se necesiten, ¿no? Tanto en territorio nacional como en zonas de operaciones a las que España se adhiera. Es un trabajo permanente de I+D, es un trabajo permanente de generación de empleo altamente cualificado y desde luego para nosotros es un orgullo ser proveedores de nuestras Fuerzas Armadas y tenemos que decir claramente que sin su colaboración y sin su apoyo pues el proyecto empresarial de Urovesa pues no hubiese sido evidentemente lo que es. Investigado por un presunto delito de homicidio imprudente, o conductor do Ford Mustang que o sábado pasado provocou un accidente en Sanxenxo que lle custou a vida a un matrimonio do municipio. Apúntase a un exceso de velocidade como a causa máis probable deste sinistro. As dilixencias están a ser dirixidas polo xulgado de garda de Cambados.
A última hora da tarde do sábado producíase o accidente en Sanxenxo que lle custaba a vida a Jesús Requejo, antigo traballador do concello, e a súa dona. O matrimonio de 78 e 76 anos, respectivamente, conducía pola estrada PO 504. Segundo informaron fontes municipais, no lugar de Forxán, un Ford Mustang invadiu o carril contrario e colidiu contra o vehículo dos veciños de Sanxenxo, arrastrando ata un pequeno terraplén. O condutor do Ford Mustang, un home na vintena, natural de Portugal, resultou ferido leve, ao igual que os outros dous ocupantes do vehículo. Agora está a ser investigado por un presunto delito de homicidio imprudente. Aínda que deu negativo nas probas de alcohol e drogas, apúntase un exceso de velocidade como a posible causa do accidente. A estrada estaba limitada a 50 km por hora. La enorme preocupación por lo que viene siendo la repetición de un patrón de accidentabilidad cada vez más habitual. Conductas imprudentes vinculadas a exceso de velocidad con la invasión de carriles contrarios y choques frontolaterales que casi siempre tienen consecuencias dramáticas para las personas. Por lo tanto, son cada vez más necesarios y más importantes las campañas de prevención que se desarrollan desde la Dirección General de Tráfico. Os ocupantes do Ford Mustang estaban na zona para participar na que ia ser a primeira concentración deste vehículos que se celebraba no Concello de Meis, evento que foi cancelado tras coñecer a triste nova. Pola súa banda, esta mañá en Sanxenxo celebrouse un minuto de silencio diante do Concello na memoria do seu extraballador xa xubilado e da súa muller. Dúas personas, matrimonio, moi queridas aquí na vila de Sanxenxo, en todo o término municipal, porque además participaban na coral do coro de Adina. E, bueno, nada, son momentos tristes, momentos difíciles. Neste momento o que temos que facer é apoiar a familia da nosa solidaridade con todos eles e con todos os seus amigos e lamentar este triste suceso que ocorreu o sábado e que levou a que perderan a vida estas dúas persoas queridas aquí. A investigación está en mans da Garda Civil e o xulgado de Garda de Cambados está a encargarse de dirixir as dilixencias. E a Policía Local de Ribeira detivo un veciño da localidade por un delito de atentado á autoridade. Os feitos tiveron lugar na madrugada do sábado ao domingo, cando dúas patrullas estaban a realizar un control preventivo de alcohol e drogas na avenida da Coruña. O conductor, na proba de alcolemia, cuadriplicou a taxa máxima permitida. Durante a intervención comezou a increpar aos axentes, chegando incluso a empurrar a un deles, razón pola que foi detido e trasladado aos calabozos para pasar logo a disposición xudicial por estes feitos. E un incendio rexistrado na tarde de onte nunha vivenda da Rúa Castelao en Outes obrigou a ter que actuar os efectivos do Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro. O lume orixinábase, ao parecer, na campa extractora da cociña e provocou danos no teito do inmoble e en numeroso mobiliario. Ademais, tamén afectou en menor medida a outros pisos e o ascensor do edificio. O operativo despregado consistiu na extinción do lume e na comprobación da seguridade no lugar. Ademais dos bombeiros de Boiro, participaron tamén no operativo Policía Local e Garda Civil de Outes, así como Protección Civil e o GES de Noia. O BNG leva ao Parlamento de Galicia a solicitude dunha liña de transporte público que conecte o Barbanza coa estación de tren de Catoira. Faise coasí da campaña desenvolvida por Galiza Nova, na que recolleron máis de 2000 sinaturas respaldando esta solicitude. Durante o mes de agosto, Galiza Nova desenvolveu unha campaña na comarca do Barbanza para conseguir unha liña de autobuses que conecte os concellos de Ribeira, Pobra, Boiro e Rianxo coa estación de tren de Catoira. Para Galiza Nova é tan importante campañas como as que fixeron as compañeras do Barbanza durante este mes de agosto, que demostraron un pouco a demanda social que hai e as alternativas que son posibles para solucionar un problema que condiciona a vida de moitas mozas e de moitos mozos. En principio propoñen que a liña funcione os venres e os domingos para facilitar o traslado dos estudantes que se desprazan en tren aos seus lugares de estudo. O que propoñemos é unha liña que funcione os venres pola tarde para poder voltar desas cidades de estudo e de traballo, e outra liña o domingo pola tarde para que poidan novamente, despois de pasar aquí o fin de semana, que poidan voltar aos seus centros de traballo e de estudo, sin ter que depender de outras persoas. O BNG recolleu as demandas de Galiza Nova apoiadas por máis de 2000 sinaturas e solicitará no Parlamento a inclusión desta liña no novo concurso de transporte público. Aproveitando
pois que está en marcha esa nova licitación, ou supoñemos que está en marcha esa nova licitación, e aproveitando que Galiza Nova ven de poñer tamén en marcha e de recabar un montón de apoios, 2000 apoios, precisamente a respeito desa demanda, nós queremos que no Parlamento, unindo as dúas cousas, se aproveite esta nova licitación para incluir ese servizo. Un servizo que, como decía a compañeira, pode comezarse, sería o comezo, efectivamente, dese servizo, pode comezarse con 2 viaxes venres para traer de volta a xente e domingo para levala aos seus sitios de estudo ou de traballo. Ademais, demandarán en sede parlamentaria información sobre o estado en que se atopa o novo concurso para o servicio de transporte público anunciado pola Xunta. E a Xunta realizará finalmente a reforma do actual Centro de Saúde de Porto do Son. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, e o alcalde deste municipio, Luís Oujo, asinaban esta mañá en Santiago o convenio de colaboración entre ambas as entidades que permitirá poder desenvolver estas obras de rehabilitación no edificio. Están orzamentadas en máis de 11.000 euros. Os custos serán asumidos ao 50% polas dúas administracións. A actuación prevé a reforma da cuberta, limpeza e o selado dos seus canalóns e a reparación das fiestras. Será un pequeno lavado de cara a espera de poder acometer a construción do novo ambulatorio que xa está comprometido. As reclamacións da AMPA Alecrín do Colexio Cernadas de Castro de Lousame chegan tamén ao pleno municipal. Na última sesión, os 3 grupos que conforman a corporación, PP, BNG e PSDG, aprobaron por unanimidade unha moción conxunta para reclamarlle á Consellería de Educación a dotación dun especialista de audición e linguaxe para este centro educativo. A Corporación Municipal de Lousame aprobou no último pleno por unanimidade unha moción conxunta dos 3 grupos con representación municipal, Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, en apoio das demandas da AMPA Alecrín do Colexio Cernadas de Castro, que reclama a dotación dun especialista de audición e linguaxe para o centro. Entre outros aspectos, a moción incide na necesidade de que a Consellería de Educación reverta os recortes no profesorado especial. Antes do pleno tiña lugar tamén unha concentración a carón da Casa Consistorial, convocada precisamente pola AMPA, na que tomaron parte tamén representantes dos distintos grupos políticos e a que tamén asistiu a alcaldesa Teresa Villaverde. Nese acto, a rexedora explicou ás persoas presentes as xestións realizadas dende o Concello, comprometéndose a solicitar unha reunión con Inspección de Educación, a que tamén convidou a asistir aos representantes da Asociación de Pais. E saiban tamén que as obras de renovación do firme na autovía do Barbanza obrigaron ao peche total do treito comprendido entre Ribeira e Palmeira. A circulación estará restringida ata mañá ás 5:30 da tarde, polo que os condutores deberán usar a AC305 ou a AC550 como vías alternativas. Os desvíos estarán debidamente sinalizados nos accesos afectados. Os traballos neste treito final, que se compón só dun carril por sentido, non permiten habilitar unha vía alternativa para o tránsito, polo que se restringiu por completo a sinalización ata que finalicen as obras, previsiblemente, como lles estamos a contar, este martes pola tarde. Bueno, a posta de longo da cidade de Pontevedra no Festival de Cine de San Sebastián como sede o ano que ven e tamén no 2026 dos premios Feroz. Ampliamos despois da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra lanza unha nova edición dos premios Mulleres no Foco, galardóns dirixidos a recoñecer o talento feminino no sector audiovisual. Entregaránse 3 premios de 5.000 euros cada un. Uns premios que promovemos entre ambas entidades e que teñen como obxectivo incentivar, apoiar e recoñecer a trayectoria e papel das profesionais galegas do audiovisual e facer que cheguen ao conxunto da sociedade. Queremos, en definitiva, construir referentes, sobre todo para aquelas nenas e nenos e mozas que queiran dedicarse ao audiovisual e rachar tamén coas cifras que temos hoxe en día de representatividade feminina desta industria. En plataformas, nas canles privadas, esa non é a realidade, a desigualdade é moito maior, non? E logo tamén
insistir en que, por exemplo, as películas dirixidas por mulleres teñen sempre menores orzamentos, que outra das cousas que cambiar, e que incluso dentro da industria, nos mesmos postos, as mulleres siguen cobrando menos que os homes. Segundo o último informe anual de CIMA, as mulleres ocupan menos do 40% dos cargos de responsabilidade no sector audiovisual. Ademais, só o 37% das longametraxes están dirixidas por mulleres. O prazo para presentar candidaturas aos premios Mulleres no Foco, que se entregarán nunha gala que terá lugar antes de que remate o ano, permanecerá aberto ata o vindeiro 21 de outubro. Poderán propoñer candidaturas ás entidades locais, culturais ou profesionais de ámbito galego que estean relacionadas co sector audiovisual. As gañadoras sumaránse ás que xa se fixeron con estes premios en edicións anteriores, como Marina Carballal, Chelo Loureiro ou Margarita Ledo. Pontevedra preséntase como sede dos Premios Feroz 2025-2026 no día grande do Festival Internacional de Cine de San Sebastián. Unha delegación pontevedresa encabezada polo alcalde viaxou ata Euskadi para a posta de longo deste novo idilio entre a cidade e os galardóns audiovisuais. No marco do acto tamén se deu a coñecer o nome do actor que se encargará de dirixir a primeira gala pontevedresa, La Dani. O día grande do Festival Internacional de Cine de San Sebastián, Pontevedra presentouse como a flamante sede dos Premios Feroz 2025 e 2026. A gala do vindeiro ano celebrarase o 25 de xaneiro e a cidade xa se prepara para acollela. Quiero ver en esta oportunidad que nos dais una forma de hacer de Pontevedra un referente en un terreno tan popular, tan querido y tan hermoso como en la cultura cinematográfica. Los premios Feroz son para nosotros un soplo de aire fresco, también para nuestra programación cultural, y quiero que así lo seamos nosotros, los pontevedreses, para estos premios Feroz. Unha delegación pontevedresa desprazouse ata San Sebastián pro acto oficial de presentación, momento que a presidenta da Asociación de Informadores Cinematográficos de España, María Guerra, aproveitou para poñer en valor o papel dos Feroz. Estos premios Feroz de 2025 en Pontevedra, que se van a celebrar el día 25 de enero, es como una especie de abrazo político colectivo que nos hace muchísima ilusión, porque nos encanta que el cine y el audiovisual esté, pues que sea un motivo de unanimidad, ¿no?, de apoyo colectivo. Pontevedra es una ciudad maravillosa en la que cuando llueve todavía es más bonita. Tenéis que ir a Pontevedra y ponerle los huevos a Santa Clara para que os llueva, porque es maravilloso. No marco deste acto tamén se anunciou o nome do que será o mestre de cerimonias da primeira gala Feroz pontevedresa. A presentación do acto correrá a cargo do actor La Dani. Bueno, como veis, esta gente de los Feroz está loca perdida y ha decidido que yo presente este año. Pero bueno, agradezco que estén así de chaladas y esto es un honor y un orgullo y bueno, todavía me explota la cabeza. O sea, el contacto que tengo con Galicia es, tuve un novio gallego, de Carballo, y luego tengo unas muy buenas amigas que son de la Coru y otro amigo malagueño que está en la Coru también. Y las expectativas que tengo sé que se van a cumplir y sé que lo voy a disfrutar un montón. Y que es que los gallegos son gente chulísima, la verdad, gente súper maja. Ademais, en San Sebastián entregouse o premio Feroz Cinemaldia, co que os críticos recoñecen a que consideran como a mellor película do Festival Donostiarra. Este ano recaeu en Tardes de Soledad, documental do cineasta catalán Albert Serra. A campaña de doazón de voz Nos recala este xoves en Ribeira. Os interesados en participar tan só deben dispoñer de 15 minutos para facer a súa achega rexistrando as súas verbas nunha base de datos. O obxectivo é incorporar as distintas variedades dialectais e fonéticas do galego aos sistemas de intelixencia artificial. Calquera ribeirense que o desexe pode participar na campaña de doazón de voz Nos, impulsada pola Xunta en colaboración coa Universidade de Santiago. Tan só ten que achegarse este xoves ata a aula CEMIT de Ribeira e facer varias grabacións de voz. Nun cuarto de hora escaso
sentámonos ali diante dun ordenador, están persoal técnico da Universidade de Santiago, entón é moi interesante porque nos explican como alimentamos o motor da inteligencia artificial, este modelo. Entón sentámonos ali, simplemente pouco a pouco imos lendo unhas frases que ali nos pon, claro, cada quen coa nosa forma de falar. O obxectivo é crear unha base de datos o máis variada posible do galego para que as ferramentas tecnolóxicas recoñezan e incorporen os distintos acentos e variedades dialectais. É un proxecto, unha campaña de doazón de voz en galego que intentamos reivindicar e facer para incluir o galego pois nas novas tecnoloxías, non? Neste caso, para que forme parte da inteligencia artificial. Dende o goberno pensamos que son as tecnoloxías que se teñen que adaptar á cidadanía e non ao revés, non? E, por tanto, pois, vivindo aquí en Galiza e falando moita da poboación en galego, pois, creo que temos por dereito que ter o galego nas redes sociais e nas novas tecnoloxías, non? Con cal estes avances teñen que incluílo, por tanto estamos colaborando con esta campaña para fomentar pois que as persoas teñamos a facilidade de poder falar en galego nas redes, nas tecnoloxías e que a inteligencia artificial o comprenda e o entenda para trasladar e buscar a información que precisemos, non? Os participantes recibirán un caderno e un libro como agasallo. Aqueles que non poidan colaborar de xeito presencial teñen a posibilidade de facelo a través da web doagalego.nos.gal. Máis cousas, o Executivo pobrense converterá o auditorio do Museo Valle Inclán en sala de exposicións e centro de investigación. A medida dará cumprimento ao compromiso adquirido no seu día pola corporación unha vez recibido os fondos do neto do escritor Xaquín del Valle Inclán. O aspecto que presenta hoxe xa o auditorio do Museo Valle Inclán dista moito do que era hai uns meses. Nel xa non hai as típicas butacas e agora aparecen varias vitrinas e as mesas de estudo. O Concello decidiu realizar estes cambios para ampliar as salas actuais de exposición e poder acoller todos os fondos dos que dispón a día de hoxe o museo, dando así tamén cumprimento ao compromiso adquirido pola corporación ao recibir a cesión por parte do propio neto do escritor Xaquín del Valle Inclán Alsina, pero non serán os únicos cambios. O auditorio, tal e como coñecíades, pois xa non existe e isto vai a pasar a formar parte xa do museo, unha parte máis do museo. Se reparou todo o suelo, se lle dou, pois un ambiente para que sea unha sala importante, que é verdade que ao principio pois o mellor, eso ainda o vamos a reservar un pouco, pero vai acabar sendo unha parte moi importante. Tamén se fixo a restauración de todo o chan da sala de abaixo, que se cambiou todo a madeira que había debido a unha inundación, pois aproveitamos e damos unha volta e quedou todo con unha plaqueta maravillosa imitando a madeira que nos vai a facilitar tamén pois as exposicións ali e todo o que podamos colocar. O museo necesitaba ampliarse, é dicir, é un museo que ten as súas orixes nos anos 80, que foi enriquecendo felizmente a súa colección de arte e a súa colección de materiales e tiñamos ese hándicap para o público, sobre todo, porque os que traballamos vémolo, que había moitísima obra de arte, sobre todo arte plástico e documentación que o público non sabía que existía. O espazo dará tamén cabida ao Centro de Estudos Valleinclanianos. Convertir esta sala nun centro de investigación, que eu creo que é verdad que o mellor, ao principio, pero ao final se vai a volver nunha sala bastante importante para que se poda investigar e utilizar. E ese era un pouco o compromiso que adquirimos con Xaquín del Valle Inclán. Porque quen queira consultar a parte da biblioteca de Valle Inclán que tiña Xaquín del Valle Inclán, está aquí, os originales. En Galicia van a quedar 2 puntos de referencia a data de hoxe, que sería a Universidade de Santiago de Compostela e o Museo Valle Inclán da Pobra da Cremiñal con materiales orixinais, volvo a dicir o mismo, para investigacións de carácter nacional e internacional. O Concello trasladou xa este auditorio á planta superior da Biblioteca Municipal Vitoriano García Martí, con ao redor de 60 butacas, ademais dun segundo que se está acabando de ultimar no local da Bella Confraría de Pescadores, onde tamén se habilitará un aula de estudo. E seguimos na Pobra, a 7ª edición da Pobra no Tempo volveu confirmar o éxito destas xornadas que afondan na historia e no patrimonio do municipio a través dun ollado ao pasado. Un dos temas que centrou maior interese foi o xacemento da Corte do Santo, onde se realizaron excavacións este verán. O arqueólogo Mario Ramos, encargado de coordinar a intervención, expuxo os achados realizados ata o momento que apuntan á existencia dun santuario ou espazo de culto na zona. Durante a xornada do sábado abordouse
tratarse tamén a relación da Pobra e de Valle Inclán co naufraxio do Santa Isabel. As charlas sobre a etimoloxía dos apelidos da Pobra e a presenza do municipio como escenario literario completaron o programa. Nova vida para o Club Naval de Pontevedra. A partir desta fin de semana, as súas instalacións acollerán unha nova discoteca na cidade, a Sala Cenet. O proxecto nace da iniciativa de dous empresarios hostaleiros pontevedreses, Carlos Fontán e Javier Mori, unha aposta que conta cun cadro de persoal de 40 traballadores. Dar unha nova vida ao Club Naval, revitalizar o ocio nocturno pontevedrés e animar a Pontevedra máis próxima ao Lérez. É o triplo obxectivo que perseguen os empresarios hostaleiros da cidade Carlos Fontán e Javier Mori. Eles están detrás do proxecto da Sala Cenet. Yo creo que desde Arbenop y desde la reforma de Carabás no se ha hecho una inversión tan grande en ocio nocturno en la ciudad. O sea, y que lo hagan empresarios de aquí, oye, pues es mejor que te venga Luis Diz de Grupo Pelican y monte aquí algo. Es, oye, gente de aquí que denotamos eso y estás en feedback con la gente continuamente, pues te das cuenta y oye, pa'lante. Fontán e Mori xa teñen dous locais cada un na contornada Zona Bella, polo que son conscientes das dificultades que dende hai anos atravesa o ocio nocturno do casco histórico, cada vez máis restringido pola normativa específica para esta zona, o Peprica. Sabemos la problemática que hay en la zona vieja con el plan Peprica y bueno, lo que eso está conllevando, cierre de locales, etcétera. Entonces creímos que era una buena opción sacar un poco lo que es la fiesta de la zona antigua y buscar nuevas alternativas donde poder hacer las cosas bien hechas. Al final, pues hacer las cosas bien cuesta trabajo y dinero, pero se pueden hacer. Comezaron co proxecto no mes de abril. Despois de moito traballo e un forte investimento para axeitarse a normativa, están listos para abrir esta nova Sala Cenet. Terá a sesión vermú, tardeo e discoteca e conta con 40 traballadores no seu cadro de persoal. Lo que nos estamos dando cuenta es de que la gente joven se está yendo a Vigo. Entonces Vigo programa mucho más, Vigo hace muchas más cosas, pero al final sí que había mucha gente que decía, joder, como salíamos antes en Pontevedra, pues volver a recuperar ese volver a salir en Pontevedra. Volver a hacer que los de Vigo se cansen de Vigo y vengan a Pontevedra. Antes había, me acuerdo, hace años venía mucho grupo de San Senso, de Villagarcía, de Marín, venían a salir a Pontevedra. Esa gente ya que tiene que coger el coche se va a Vigo. A inauguración será este sábado. Abrirán a sesión de tarde ás 5 coa actuación do grupo en directo dos tipos e seguirán coa música dado en Deneta ata medianoite. Xa despois tomarán os relevos DJs, entre eles Serguei Rez. O domingo inaugurarase a sesión vermú cun cortador de xamón. Máis cousas, a Escola de Arte Calibeiras comezou hoxe o seu novo curso. A iniciativa do músico vilanovés Nolo Chazo encamiñase cara ao seu quinto ano de vida, acompañado de 9 docentes impartindo clase. O curso comezou con 15 materias sobre manualidades, música, teatro e ata deportes que irán aumentando ao longo do curso. Ademais, este ano, entre as propostas hai unha novidade, Skate, unha actividade que se vai celebrar no pabillón de San Miguel de Deiro. Calibeiras conta xa coas prazas esgotadas nalgunhas das súas materias máis solicitadas dende fai semanas. Naquelas onde aínda non se chegou ao tope, hai aínda marxe para inscribirse porque non hai data límite para formalizar a reserva da nosa praza. E seguimos en Vilanova porque ali acaba de nacer un novo club de ximnasia rítmica. Chámase Arabesque e baixo o seu paraugas acóllense distintos tipos de actividades. Ademais de escola deportiva e club de competición, van organizar tamén actividades extraescolares. O Concello de Vilanova colabora con este proxecto. De feito, tanto a escola deportiva como o club de competición vanse celebrar no multiusos municipal. As propostas extraescolares terán lugar no colexio de Corón e no de Vilagrande de Deiro. Tenemos en las extraescolares de aquí, de las parroquias de Corón y de Deiro, escuelas extraescolares donde se puede apuntar cualquier niña o niño de cualquier edad, y después tenemos las escuelas deportivas que ahí vamos enfocándolo un poco en diferentes edades, ¿no? Vamos repartiendo de más pequeños a más grandes. Ahora mismo tenemos entre las tres aproximadamente 40 peques apuntados. Lo que es la escuela deportiva y el club de competición va a ser en el multiuso de Vilanova por las tardes, los miércoles y viernes, y después el extraescolar va a ser en el colegio de Corón y el colegio de Villagrande de Deiro, de momento, esperando si más adelante hay más sitios o cómo va resultando esto y cuánta gente se va apuntando.
E case 2.000 persoas deronse cita na segunda carreira e andaina solidaria de Leo. A proba celebrouse este domingo no Concello de Meis. A cita serviu para recadar fondos para a Asociación da Enfermidade de Dent e a Asociación Bicos de Papel. Pablo Otero da Illa foi o gañador da principal proba da xornada. Unha cita na que tampouco faltaron rostros ben coñecidos como a piragüista Teresa Portela, o actor Carlos Blanco ou persoeiros políticos como o presidente da Deputación de Pontevedra Luis López ou o secretario provincial do PSDG David Regades. Esta segunda edición da carreira de Leo contou cunha maior participación. A iniciativa serve tamén para reivindicar máis investigación para as enfermidades raras a raíz do falecemento hai agora 2 anos do pequeno Leo por mor dunha destas doenzas. Detrás desta cita están os pais de Leo xunto coa Asociación A Baralla e tamén o apoio de empresas, colectivos e distintas administracións. Pois así, coa carreira solidaria de Leo no Concello de Meis poñemos hoxe o punto final ás novas do día. Máis información en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Aquí estaremos mañá, como sempre, con máis actualidade. Graciñas por estaren aí.